Boas noites, balomaneiros e balomaneiras, benvidos, benvidas ao De Volta e Media. Todos os xoves, ás 9:30, é cando poñemos o balomán galego De Volta e Media. E donde? Pois na nosa canle de YouTube. Bueno, en realidade temos outra, que é a de formación, que quero que vos suscribades a esa canle de formación para seguir a vosa formación, que hai cousas moi interesantes nesa canle. Así como tamén que nos sigades en todas as nosas redes sociais, que é importantísimo para nós. Falar un pouquiño o fin de pasado, neste caso despedidas, neste caso do colectivo arbitral, falaremos delas. Tamén quero decir neste punto que coñecín a Roberto García Mosquera, seguidor deste programa. Desde aquí envíolle unha aperta moi grande. Alegrías tamén tivemos, exemplo, o ascenso tan esperado de Cisne. Seguimos con sectores nacionais, dos máis pequenos, dos máis grandes, finais de Copa Galicia este fin de semana e un longo etcétera. Non vos movades do sofá. María Fresco, boas noites. Moi boas, Nacho, e moi boas a todas e todos, como cada xoves. Estaba escoitando o teu resume, a verdad que ainda temos moito máis, porque tamén estivemos no ascenso a primeira autonómica, a máxima categoría galega do Luceros, falamos cos campións de Liga, temos, como dicías, finais de Copa Galicia, Copa Federación, as rapazas do Carballal e do Cangas que están no top 8 da categoría cadete feminina, o sea que estamos, vamos, cargadiños de contidos para o programa de hoxe. Sí, tamén algunha entrevista temos por aí, algunhas cousiñas que temos, un montón de vídeos, un montón de historias. Nada, arrancamos xa poñendo o balomán galego de Volta e Media, non, María? Pois sí, como dis, pois estivemos o fin de semana dun pabellón para outro, falando cos protagonistas que hoxe temos aquí. Eu creo que xa lle imos dar paso coa nosa última hora. Pois, como dicía, arrincamos esta última hora cheiña de balomán e toca falar dunha despedida, a de Rafa García Mosquera e Alberto Rodríguez da élite. Esta tempada ambos poñen fin á súa carreira como colexiados. No caso de Rafa, colga o chifre definitivamente e Alberto seguirá aportando o seu graniño de area a nivel autonómico. Quixemos estar con eles no seu derradeiro partido da Liga Sacira Sobal, que foi o Frigoríficos do Morrazo Club Balomán Cangas, ademar de León. Un partido ao que se lle sumaba a despedida do equipo local do Gatañal esta tempada e a emotiva marcha de algúns dos seus xogadores que nos fixo asomar algunha que outra bagua. Rafa e Alberto, entre tantas emocións, adicáronos unhas verbas e aquí as tedes. Pois estou aquí con Rafa García e Alberto Rodríguez, o voso derradeiro partido da Sobal en Galicia. Sensación, Rafa? Bueno, pues mucha alegría, la verdad que muy contentos. Queríamos quitar el último partido en casa, a ser posible, nos lo han concedido. El reconocimiento del público antes de empezar ha sido más que emocionante y bueno, creo que todavía por el partido que ha sido no hemos aterrizado. Ahora bajaremos un poco las revoluciones y nos daremos cuenta que bueno, que es el último partido de liga que hemos pitado y más que agradecido a este deporte, a la gente, al balonmano. Creo que nos ha dado una vida entera, han sido 35 años arbitrando y repetiría cada temporada que hemos hecho. Alberto, entendo que sentimentos encontrados, non, nun partido como hoxe. Claro, moita emoción por riba de todo. Queríamos incluso tentar intervir o mínimo en o xogo, íamos quitaremos os goles e os saques de centro, punto, pero non, foi un partido máis duriño, bueno, ao final é unha mágoa, a sensación final do encontro, pero bueno, hai cosas que non dependen de nós, evidentemente hai actitudes que non podemos consentir, ¿no? Pero bueno,
agradecido ao balonmán, o detalle que comentaba Rafa antes do encontro por parte dun pabellón de balonmán, da igual donde sexa, ovación moi sentida, agradecer á Federación Galega o detalle sorpresa que nos preparou, agradecer a moitos compañeiros de etapas anteriores, de fai moitos anos, que estén aquí ou se con nós, a toda a familia que, bueno, ya temos na grada, non sei se disfrutando, sufrindo, pero bueno, que os queremos moito a todos, a vos por suposto. Rafa, que hai despois da élite? Despois da élite, eu é a primeira vez que veo falar en galego Alberto. Isto é increíble. Y yo voy a seguir en castellano porque llevo 13 años después de la élite. No sé, ahora yo creo que parar, descansar, desconectar un poco. Creo que va a ser el primer año que me voy a ir de vacaciones y no tengo que hacer pretemporada, no me tengo que levantar a las 7 de la mañana para ir a correr. Descansar y todo, verlo un poquito en la distancia y luego ver en lo que podamos ayudar y en ayudar a los compañeros, a nuestro staff y al balonmano en general. E pola túa banda, Alberto, que hai despois da élite? Bueno, primeiro que o estar na élite, como se di, depende directamente da base, da raíz, de comenzar aquí, de ter a sorte de comenzar en Galiza, que hai balonmán por os 4 costados, iso é unha sorte, non? Penso que non son posibles, non? Tamén para os xogadores e as xogadoras. Que hai? Pois seguir por sorte co balonmán, e seguir aprendendo cada día a facer cousas que non hubiera imaginado facer, e bueno, que realmente eu non o deixo, que o deixa ele. Eu seguirei. Pois entón, despois da élite hai máis balonmán, non? máis, Rafa, hai, por sorte, hai. Pois moitísimas gracias aos dous, desexamos vos o mellor no que veña, vamos, en todos os ámbitos, graciñas por facernos disfrutar tamén. Agradecer a la Federación Gallega, yo soy gallego, llevo 13 años fuera, esta última temporada me he querido colegiar aquí porque quería despedirme en mi casa. El nuevo staff de la Federación me ha acogido como si no me hubiese ido nunca, me siento en casa y sí le quiero dar las gracias por estos momentos que hemos vivido con ellos. Gracias a ti. Pois María, darlle as gracias por todo o que fixeron realmente na súa trayectoria, tanto Rafa como Alberto, polo balonmán. Evidentemente, o balonmán o segue a necesitar, eso témolo claro, e decirlles dende aquí que para min é simplemente pechar un capítulo dese libro, pero que o libro non está cerrado. Eu penso que hai que abrir outro capítulo porque o balonmán necesita de xente como a Rafa e como Alberto. Pois sí, encántame a referencia aos capítulos porque témolo que aplicar sempre na vida. Correcto. E xa cambiando un pouquiño de tercio, como xa sabedes, estamos tendo un fins de semana máis que intensos coas Final Four e os sectores nacionais. Esta semana pasada foi a quenda da categoría cadete feminina e non podemos estar máis cheos de ledicia porque os nosos dous participantes, Salón Avilés, Balonmán Cangas e Gráficas Lasa Carballal, están entre os 8 mellores equipos de España. Nada máis e nada menos. Unha alegría para o balonmán galego. Como non podía ser de outra forma, pues, temos vídeo, aquí vamos un pouquiño neste vídeo coa valoración das rapazas primeiro do Morrazo.
Tras a vitoria do venres fixo chegar ao sábado cunha ampla confianza nos mesmas que nos valese así o empate no partido do domingo contra o Aula. A verdade é que poder xogar o Topocho en casa é un prazer, xa que despois de ver toda a afición que tivemos o domingo esperamos ter a mesma ou moita máis. A verdade é que moi pouca xente da nosa idade ten a oportunidade de xogar un campeonato así e máis podelo xogar na túa casa, co teu equipo e a nosa xente, o pobo, no pabellón. Saír á pista e ver a toda a marea apoiándonos e dando moitos ánimos, sentimos moita emoción e moitas ganas de facelo ben para demostrarlle que sí que podemos agora coa fase final aquí. Isto vais a multiplicar e vannos facer sentir moitas máis ganas que como se fosen un xogador máis. E por último, pero igual de importante, temos as impresións das viguesas tamén. Fue un sector muy duro, con partidos muy apretados y muy intensos. Aún así, siempre estuvimos seguras de nosotras mismas y el resultado fue positivo, recogiendo todo lo que trabajamos esta temporada y después de todo el esfuerzo. Poder disfrutar de esta fase en casa nos parece algo muy especial y ahora más que nunca, después de haberlo celebrado también el sector aquí, lo valoramos mucho más, ya que al final cuentas con un jugador más y es algo muy especial y tenemos muchas ganas y mucha ilusión. Estamos muy contentas de entrar en el top 8, creemos que es una recompensa de todo el trabajo realizado durante la temporada y vamos a darle todo en cada partido. ¡Vamos! Pois, noraboa estes dous equipos, sorte para o que vai vir, María. Pois sí. E bueno, Nacho, víades aí a unhas rapazas moi correctas, as do Carballal, pero temos material e ímonos botar unhas risas con elas. Pero no me vas a preguntar. No. No hay preguntas. Fue un sector muy intenso, sobre todo los dos primeros partidos. Fuimos con el marcador apretado. ¿Cómo que sí? ¡Hombre, no, mira, que no! Parecemos tío máis eu no ensayo, Parecemos Pois tal cual. Non, aquí tiñamos unha de tomas faltas, sempre o dicimos, pero o día que saian a luz, madre mía, que se ven encima, Nacho. Bueno, imos seguir porque seguen as boas novas para estes dous equipos que xa nos adiantaron nos vídeos anteriores que ambos serán organizadores da fase final da categoría. Vigo, co Gráficas Lasa Carballal, será o anfitrión do Grupo 1 e Salón Avilés Balomán Cangas será sede do Grupo 2 e máis das semifinais e da final. Aquí tedes en pantalla a distribución de grupos e os rivais das nosas rapazas na loita
por proclamarse campeoas de España. Así que, dende aquí, moitísima sorte aos dous conxuntos, porque de seguro que nos quedan ainda moitas novas que dar e moi boas en relación con estas nenas. Nesta fin de cargada de balonmán, pois non podía faltar pois, as nosas competicións, non? As categorías base masculinas xogaban nos concellos de Estrada e Lalín a fase final de Copa Galicia, onde houbo sorpresa en categoría infantil coa victoria de balonmán Tui, en cadetes e xuvenís os campións galegos do Cisne Colegio Los Sauces, que xogaban como favoritos, non fallaron e fixéronse co título. Noraboa a todos. E non hai semana que non falemos de Lalín, María, porque tamén acolleron a final a 4 Alevín 7. Menuda festa do balonmán foi o Lalín Arena. 16 equipos loitaban por ser campións das ligas Úmel, Rodosa, CDC e Interrías. Xornada cargada de ledicia, compañeirismo, complicidade, fraternidade, en definitiva, todos esos valores que forman o noso querido balonmán. Dende aquí, felicitamos a todos eses rapaces e rapazas polo seu bo comportamento e por facernos disfrutar como se tivésemos, a súa idade, non? E felicitamos ao Abegondo Todo Deporte, Luceros, Culleredo, Enerxía Solar e a Casa do Gato, Balonmán Lalín, evidentemente, polos campeonatos. Só nos queda dicirlles que sigan así, que creemos que temos aquí un bo futuro na base. Anda que non, temos futuro, vamos, dabondo. E de Lalín ímonos ata a Guarda, onde se xogou a Final Four da segunda autonómica masculina. Xa che digo, Nacho, que é unha das mellores Final Four dentro do 40x20. Como desfrutamos dos partidazos en ambas as dúas xornadas. En xogo estaba o subcampeonato galego e unha praza para a próxima tempada na primeira autonómica galega. Quen se levou o título? Pois o balonmán Luceros, que festexaba por partida dobre, xa que o MVP do torneo foi Javi Fernández, porteiro do equipo de Cangas. Estiven falando con el en exclusiva para o de Volta e Media e aquí o tedes. Moi boas, balonmaneiros e balonmaneiras, como non, estamos nesta Final Four de segunda autonómica e con imaxes exclusivas para todos e todas vos. Teño aquí ao meu lado a Javi Fernández, que está de noraboa por partida doble, MVP desta Final Four e ademais campeón con ese ascenso a primeira autonómica. Javi, como viviches? Bueno, esto es un mérito de todos, creo que llevamos toda la temporada trabajando para conseguir este objetivo y para mí es un orgullo poder jugar con mis amigos de toda la vida y es maravilloso. De hecho están ahora ahí como unos locos celebrando el vestuario y son gente genial, muchos de ellos es familia y esto es una maravilla y con la federación que organiza estas cosas tan bien y las hace tan bonitas que es una maravilla poder jugar esto. E bueno, que ademais o pabillón de Sangriña, unha bancada só coa marea azul, e que están en todos lados, increíble. Sí, es la esencia de nuestro club, la gente, el pueblo, es una maravilla. Están todos dejándose la garganta, fueron por la mañana con las niñas que se clasificaron para el top 8 de España y no paran y no hay palabras para agradecer a esta gente que lo da todo sin tener nada a cambio. E como dicía ao principio, se lle sumamos ese recoñecemento persoal ao teu traballo, isto xa vamos a ser un peche increíble, non? Sí, pero lo tomo como que es algo de todos. Al final, si estoy aquí es gracias a ellos, mi mejora es también gracias a ellos, a todo el club que trabaja y es mérito de todos. Al final, hoy me sale mejor el partido a mí, mañana le puede salir a Eloy, a Jerome, a los otros porteros. Así que, bueno, agradecido y nada, para adelante, a seguir. Bueno, pois douche a ti en nome do todo o equipo a benvida á máxima categoría do balonmán galego e vos non os escoitades, pero por detrás están Javi, así que nada, vai celebrar cos compañeiros, vale? Noraboa. Chao, gracias. Nacho, acabo de ver as imaxes de novo e de verdad non se vai apreciar na cámara, pero teño outra vez a pel de galiña, porque daba gusto
ver a Marea ali na Guarda animando que, madre mía. É que a verdade é que xo viñamos anunciando, non? A semana pasada, que era unha categoría moi disputada, moi interesante, e non defraudou, está claro. Pois non. E, bueno, tamén estiveron ali, porque non se quixeron perder a cita, os campións do Calmear Rasoeiro. Estiven de charla con Ángel e Adri, capitáns do equipo, aos que lle demos a benvida oficial á máxima categoría do balonmán galego. E, por suposto, non podían faltar no de volta media os campións galegos da segunda autonómica masculina que xa teñen unha praza na máxima categoría galega. Ángel, como vivichedes esta tempada no Rasoeiro? Pois ben, a verdad que a principio de tempada, a ver, non vou a negar que era un dos objetivos, pero máis que nada fíxose para crear un pouco de afición e que a xente de casa xogara, e bueno, saliunos todo a pedir de boca e aquí estamos. Bueno, un proxecto que lle queredes dar continuidade na primeira autonómica masculina, non? Sí, por suposto, creo que ese era o objetivo, recuperar a categoría, a plaza que se perdera polo tema COVID, non salir a xogar. Creo que temos unha base moi boa do equipo, un vestuario unido, a pelear po ano outra vez en primeira autonómica, que ese era o objetivo que o club e os xogadores nos planteamos desde o principio, o sea, subir. E ademais, cunha plantilla onde se están integrando xogadores moi novos, non? Sí, claro, que eso é o objetivo do club, que os que veñen de baixo podan coller o relevo de xente como a nós, por exemplo, que xa vemos aí o abismo da retirada. Pois nada, aquí están os campións xa con esa praza na primeira autonómica masculina. Se queredes mandarlle unha mensaxe que sempre deixo á afección que vos estuvo animando partido tras partido, que vos seguía polos pabillóns, pois é o vosso momento. Sí, sobre todo a afección, dalle as gracias porque todo ano equipo xoven, pabellón cheo, vamos a la liga a xogarnos todo, e levamos un autobús de xente, un sábado a chover. Isto foi gracias a eles, esperemos que po ano sigan apoyándonos porque marcaremos outros obxectivos, pero pelearemos por estar arriba. Pois nada, benvidos á primeira autonómica masculina e a disfrutar os rapaces. Muchas gracias. Todo dito, Nacho. E xa dixemos, María, fai unhas semaniñas que pouco a pouco íamos ir dando algunha información, sabendo cousiñas sobre o CSS de balonmán praia, que a Federación Galega de Balonmán é a organizadora. A semana pasada anunciábamos unha parte que era que se lle sumaba ese Arena 1000 en categoría senior. E esta dábamos a coñecer nas nosas redes sociais os nomes dos integrantes dos corpos técnicos femininos e masculinos. E como vedes en pantalla, pois en feminino temos na categoría infantil a Iago González e Montse Limes como seleccionadores e seleccionadora. En cadete, Guille Rial e Laura Barros. E en xuvenil femenino, Anxo Otero e Noemi Gilsán. Imos agora cas categorías masculinas, onde en categoría infantil contamos con Adrián Menduiña e Javi Mera. En cadetes están David Iglesias e Mabel Martínez. E rematamos cos máis maiores, os seleccionadores serán Jandro Campo e Miguel Pousa. Pedazo, corpos técnicos. Éxito seguro, María. Pois sí, ademais comezan xa os adestramentos das seleccións de balonmán praia. Eu creo que xa hai gañas de estar aí na area e ver esos xiros, esos flies, e bueno, todo o diferente que nos ofrece o balonmán praia, Nacho. E disfrutar dese deporte que o único que invita é a disfrutar. Que mellor lugar para facelo que na praia, en Galicia. Pois sí. A verdad que eu non me perdo a cita de Silgar e recomendo vos a todos que vos acheguedes tamén ao CESA de balonmán praia, a Xira Galega, que xa iremos contando cousiñas. Vamos, que seguimos con balonmán, porque o balonmán non para, xa o decimos sempre aquí no de volta e media. E imos rematar esta última hora cunha das grandes noticias da fin de semana, e que Cisne Colegio Los Sauces, equipo da Liga Sacir Asobal. Non o podo dicir máis alto, porque non me ides a escoitar, ainda que me poña aquí a berrar. Como vibramos no municipal de Pontevedra, cun cheo absoluto e unha marea branca que arrupaba os seus rumbo á máxima categoría do balonmán nacional.
Ao Cisne debíaselle un momento como este e o sábado fomos testemunhas do bo facer dun proxecto que nos dará máis alegrías como esta. O de Volta e Media saltou a pista tras o triunfo e temos imaxes exclusivas co seu presidente Santiago Picallo e o adestrador Javi Fernández Jabato. Imos velas. Pois a de Volta e Media non podía faltar neste ascenso do Club Cisne Balomán a Liga Asobal Santi, campións galegos infantil, cadete, xuvenís. E agora o primeiro equipo, a Asobal. Temporada de ensoño po Cisne. Sí, totalmente de ensoño, ¿no? E ademais con a xente nosa en 80-90% da plantilla, ¿no? Xente que traballa desde moi menos aquí no clube, que han visto que se pode apostar por él, e la verdad que lo de hoxe non hai palabras para describirlo, non? Primeiro porque sale o partido perfecto, o pabellón a reventar, non sei, sabedes como a veces vivo os partidos, pero non me puse ni nervioso, con lo cual salís moito do traballo que fixeron os chavales e os técnicos para preparar este partido e salir con a mentalidade que salieron a un rival con unha calidade tremenda e que ademais non lle faltaba ninguén. Como dicías, fíxose un pouquiño de rogar, pero é que así que se faga de rogar o que queira, porque o Cisne xa está no Asobal. Exactamente, bueno, ahora de momento deportivamente estamos e ahora pues toca celebrarlo moito e por eso a traballar, pois somos capaces ao final de poder acadar o presuposto necesario para facer estar en Asobal de unha maneira máis ou menos digna e eso sí, sobre todo con xente da cá, claro, que é por la que hai que apostar, ¿no? Pois nada, noraboa Santi, deixoche que vayas a celebrar coa tua afición. Moitas gracias a vos, un saludo. Vale, y no podía faltar el entrenador del equipo protagonista de hoy con ese ascenso a Asobal. Jabato, dándonos ahí una valoración de esta temporada con este cierre más que impresionante. Bueno, ¿qué voy a decir? Hemos conseguido un objetivo que quizá que al principio pensábamos que nos quedaba un tanto lejos por bajar mucha gente joven, pero creo que los chicos salieron desde el primer partido muy enchufados, muy consolidado todo en cuanto al juego de ataque a nivel defensivo. Eso nos ayudó a ganar partidos en pista donde realmente nunca habíamos ganado, en muchas de ellas con mucha solidez. Luego viene cierto que con la lesión de Villa y demás tuvimos ahí un altibajo, pero bueno, el equipo sacó también carácter, sacó furia, también pudo venir Ruña y echarnos una mano en la parte final de la temporada y bueno, pues ascender contra el Barça al completo en tu casa. Pues la verdad que muy satisfecho por el objetivo, que quizá que no estaba muy claro al principio de temporada, pero satisfecho sobre todo por el trabajo que han hecho todos los jugadores durante todo el año. Decías una plantilla joven que invita a soñar, no entiendo. Bueno, sí, obviamente hay talento, hay chicos que seguramente los veamos muchos años o aquí en el Cisne o en otros clubes, pues están llamados a hacer cosas importantes. Yo, pues obviamente que voy a decir, soy su entrenador. Les tengo mucho cariño, les veo cómo han ido evolucionando prácticamente desde que eran pequeños infantiles y la verdad que es un lujazo para nosotros. Obviamente lo importante de este club es que hay una base muy sólida detrás, independientemente de quién sean los actores principales, digo los mayores, los que están arriba, pero seguramente se nutrirán de otros talentos que irán emergiendo poco a poco, ¿no? Eso es un poco las claves de este club y es un poco como tiene que ser. Entonces queda mucho Cisne aún por ver, ¿no? Queda mucho Cisne, sí, seguro queda mucho Cisne, hay madera por debajo, pero bueno, también que les sirva un poco para engancharles un poco más, ¿no? Y que vean que los mayores son un referente, pero también abajo, ¿no? Que sean un espejo donde mirarse los que están ahí peleando, que sepan que pueden llegar a jugar en el primer equipo, porque muchos de los que están hoy en día han jugado en las categorías inferiores. Entonces, bueno, tiene que servir como un espejo para que cualquiera se vea ahí, que pueda trabajar para llegar. Y de hecho ya se ve el buen trabajo en ese tricampeonato infantil, cadete y juvenil de la base del Cisne, ¿no? Sí, esto es un lujo. El equipo de Asobal pues culminaron la temporada con un ascenso, que los chicos hayan sido campeones en todas las categorías inferiores. Nos queda la espinita que estamos trabajando en ello, de que realmente empezamos a meter también chicas, que es algo que tenemos puesto el foco para que ya tenemos un equipo alevín y que poco a poco vaya germinando y también tengamos esa sección. Pero bueno, hay que estar satisfecho, hay que sacar pecho, hoy es día para poder sacar pecho, pero esto es el trabajo diario de mucha gente que está en el club y que sin ellos seguramente ni nosotros conseguiríamos nada. Pues enhorabuena porque sois equipo de Asobal y hoy, vamos, nos habéis maravillado a todos aquí en el Municipal de Pontevedra. Muchísimas gracias.
tarde que tamén tivo tempo para un momento cheiño de emoción coa despedida de dous dos seus xogadores máis emblemáticos. Pablo Picallo e Álvaro Preciado despedíanse da súa familia e da súa casa para emprender novos camiños e nos estivemos falando con eles. Estou con dous dos protagonistas deste ascenso do Cisne a Asobal, Pablo, Álvaro, un día tamén con sentimentos encontrados, entendo, non? Pola vosa despedida do Cisne. Sí, triste por deixar o equipo, pero creo que non había despedida mellor. Como viviches o encontro de hoxe que estaba o Municipal de Pontevedra a reventar? El día de hoy fue una locura, o sea, el ambiente que hubo aquí hoy fue la clave, yo creo, para llevarnos el partido. Es lo que digo, nos han llevado en volandas para esta victoria. El Barça ha hecho un partidazo, pero es que el ambiente aquí hoy merecía que el partido se quedara en Pontevedra. E bueno, deixades o equipo na Asobal, eu creo que é un orgullo, xa vamos, o sea, ahora que veña, que ven despois do balonmán, Pablo? Pois traballar, agora mesmo é unha das razóns tamén polo que deixo o equipo, teño que dar prioridade a outras cousas, o tema laboral é moi importante, tamén son etapas, non? Al final tampouco estive encontrando moito este ano, tiven problemas de lesións que por tema laboral tampouco pude entrenar como quisera, pero son etapas que hai que cerrar e estou moi contento de poder cerrar así. E bueno, ahora tocache vivir isto un poquinho máis lonxe, non? Sí, bueno, ahora toca emprender otros retos, pero es lo que dice él, dejarlo de esta manera, yo creo que es la mejor forma, por cómo ha sido el año, por cómo ha sido todo y sobre todo por este último partido que la verdad es que ha sido brutal y yo creo que para la historia del club. Bueno, pois para despedirnos eu vou vos pedir que lle adiquedes unhas palabras a toda a vosa afección que vos están aquí animando partido tras partido, que han estado aquí vendo a vosa evolución e como crecíades como xogadores, así que é o voso momento no programa do Balonmán Galego para adicarlle unhas palabras. Pues nada, agradecerle enormemente a todo el mundo que se haya pasado, aunque sea un partido aquí a vernos y animarles a todos a que el año que viene, pues que viendo lo que vieron hoy se animen a venir a más partidos y a apoyar al Cisne en Asobal. E ahora, Pablo, teu turno. Pois dicirlle que temos que seguir así, temos que seguir apoiando isto, sobre todo continuar con os nosos valores, a nosa filosofía, que creo que tamén o que fai que a afección gusta de venir, ver aos chavales como a nós que saímos dende abaixo. Eu creo que con tan pouco non se pode facer máis, pero vamos a intentar. Pois dende logo, así que nada, rapaces, a disfrutar do momento, a celebrar cos compañeiros e moitísimas gracias. Gracias. A verdade, só un ano xa de volta outra vez á máxima categoría, despedida inmellorable, nun lugar inmellorable, un marco increíble. A verdade, só nos queda, pues, evidentemente, a Álvaro desexarlle, pues, nesta nova tempada, non, María, que lle vaya moi ben nesta nova etapa que vai ter. Pois sí, eu só dicir, non sei quen monta os vídeos, pero de verdad que co abrazo dos Picallo asomou aí unha bágoa porque emocioneime con ese momento que nos deron ali no Municipal de Pontevedra, que isto é unha festa, non hai que poñerse triste. Só teño unha cousa que dicir, Nacho, que gañas teño de derbi o ano que ven na Liga Sacira Asobal. A verdade é que sí, e que é importante, ademais, para o balonmán galego, non? Xa estou vendo que ese día van a poñer festivo na provincia de Pontevedra, María, para ver
ese gran derbi ano que ven na Liga Sacira Asobal. Paréceme perfecto, vamos, dende aquí facemos a petición, xa cando Sí. saia o calendario, xa imos collendo dous días, ida e volta, así que nada, será festivo para nós, porque non creo que consigamos moito máis, Hai que ter moito cuidado, María, que temos xa a bomba polo chat, Temos a bomba xa por aí metido, que tamén o vimos na imaxe co Irmá, unha imaxe tamén espectacular. Mira, vou añadir algo porque bomba, non sei como fixeches, pero saes en todas as portadas dos periódicos. Estás en todas, vamos, en todas. Así que nada, mandamosche un biquiño moi grande dende aquí e nós imos continuar porque temos competicións nacionais este fin de semana. Ainda me estou rindo do chat, perdón, amiga. Comezamos o análise destas competicións nacionais coas fases de ascenso de División de Honra Prata que xogarán esta fin de semana o Ar Coruña e o Dixiclín Balonmán Lalín. Os de Coruña desplázanse ata Oviedo e aquí nos quixeron deixar as súas sensacións antes do comezo da competición. Bueno, creo que chegamos bastante ben preparados porque as últimas semanas de entrenamento foron duras e intentando traballar da mellor maneira para afrontar este último fin de semana cas mellores ganas e ilusión. Sí, chegamos, bueno, os partidos xa bastante preparados, o equipo rodado, a verdade que, bueno, sabemos que temos un grupo moi complicado, pero, bueno, vamos con esas ganas que nos dan un plus que, bueno, esperemos dar guerra e, bueno, si damos la campanada, porque evidentemente non somos os favoritos, pero, bueno, vamos con esa idea de dar a sorpresa. Eu non sei falar galego, pois hablo en castellano e nada, los equipos que vamos a afrontar son rivales duros seguramente. El primero es el Nacional, que es el filial de la Asobal, que es un equipo joven, que corre y que seguramente nos puede crear muchos problemas, y el sábado jugaremos contra el Oviedo, que es el favorito del grupo. Nosotros naturalmente vamos ahí con muchas ganas y a ver qué tal, somos los underdogs. Y pues a ver qué tal, nosotros vamos a poner todo lo que podamos y luego el domingo contra Alicante veremos según los resultados como iría. Nada, un saludo a todos de la Federación Gallega y nos vemos pronto. Hasta luego. Moita sorte ao Ar nese desplazamento a esa fase a Oviedo. Sabemos que é sector complicado, como se decían eles, pero a veces os tapados levan o gato a auga neste tipo de sectores de ascenso. María, non podía faltar os de Lalín, que xogan como anfitrións e buscan voltar a esa categoría un ano despois do seu descenso e imos escoitalos. Moi boas, eu son Pablo Cacheda, adestrador do Balonmán Lalín, nada, pois a verdade é que afrontamos a fase con moitísima ilusión, con moitas ganas, creo que físicamente podemos chegar en moi bo momento, levamos xa varias semanas clasificados e, polo tanto, podéndonos centrar un pouquinho na preparación, sobre todo física, e tamén un par de semanas pois que desde que coñecemos pois a sede Lalín tamén os rivais, e bueno, nos que tamén xa nos centramos na preparación táctica, non? A verdade é que creo que o grupo pode estar moi igualado, temos rivais de nivel que a verdade é que bueno, que veñen de facer temporadas moi boas, entón pois, bueno, non sabría dicir tampouco quen pode ser o favorito. Sí que creo que temos que facer valer o factor cancha e que a nosa xente nos axude a dar un plus que nos poida levar a pelexar todos os partidos e espero pois eso, un equipo que sexa regular e que dé a cara en
todos os encontros. A partir de aí, pois, ya teñamos tamén ese punto de sorte que creo que fai falta nestas ocasións, e que, como digo, a nosa afección sexa clave para poder acadar o ascenso o domingo, que sería unha maneira fermosa de rematar a tempada. Bueno, pues físicamente creo que llegamos en un buen momento. Al final ya sabíamos hace 4 semanas que estábamos clasificados para la fase y en ese aspecto hemos estado trabajando. Quizás respecto al nivel de juego, pues no estemos a nuestro mejor nivel, pero seguro que el viernes cuando saltemos al 40x20, aquí al ser en casa, con las ganas que tiene la gente, pues seguro que vamos a dar lo mejor de nosotros. Respecto a los rivales, pues la verdad no creo que haya ningún equipo favorito. Está muy igualada la cosa, al final son primero y segundo de los distintos grupos de Primera Nacional, y este año pues los grupos estaban bastante igualados, así que esperamos una competición muy igualada, en la que no haya ningún equipo que destaque por encima del resto, y no creo que haya un equipo que vaya a ganar los 3 partidos, así que esperemos llegar al domingo con las opciones de clasificarnos y que la Lin Arena responda, que estoy seguro de que lo hará, y esperemos alcanzar la clasificación. Hola, soy Juan Lago, jugador del Club Balonmán La Lin. Este fin de semana jugamos la fase de ascenso a División de Honor Plata en la Lin Arena. Nos hace mucha ilusión jugar en la Lin, sobre todo porque hace mucho tiempo que no se juega una fase de ascenso. Y en la Lin con nuestra afición es un punto a favor. Yo creo que llegamos a un buen nivel, sobre todo físicamente, ya que estuvimos currando mucho este último mes, entrenando casi todos los días. Y a nivel rivales, yo creo que tanto Caserío Ciudad Real como La Roca como Benidorm son los 3 rivales muy igualados. Pero a nivel de partido importante y clave, para mí el más importante es el del viernes, ya que determina el resto de la fase de ascenso y es el que hay que afrontar con más ganas. Pois a verdade é que lle desexamos moitísima sorte ao Balonmán La Lin tamén, e a ambos clubs, por suposto, que teñan claro que terán a toda Galicia animándoos e esperando que para o ano teñamos, María, 2 equipos máis na segunda categoría do Balonmán Nacional, nada máis e nada menos, 2 equipos máis. Pois sí, moitísima sorte para ambos equipos na fase de ascenso que comeza mañá, que estaremos moi pendentes deles e intentaremos ver pois todos os partidos que nos sexa posible, Nacho. Ahora quenda dos rapaces cadetes, que me din polo pinganillo que están reventando os chats do programa. Así que nada, imos xa falar dos sectores nacionais cadete masculino, que ao igual que en xuvenís temos 3 representantes. O Cisne como campeón galego, o Balonmán La Lin como subcampeón e o Culleredo como terceiro. Hoxe temos aquí a 3 protagonistas, un de cada equipo, e imoslle dar a benvida xa ao programa do Balonmán galego. Así que nada, damoslle paso a Breixo Fentanes, David Failde e Iván Sánchez. Hola. Hola. Boas noites, rapaces. Bueno, non sei se me escoitaxedes antes, pero que estades, vamos, petando chat, con mensaxes de agarimo para vos. Iván, dime que dende Culleredo colapsaron as redes. Sí, hai moita ilusión neste sector por parte do noso clube, xa que este ano non esperábamos chegar tan lonxe na competición. Estamos todos con moitísima ilusión e con moitas gañas de xogar xa o primeiro partido xa. Pois mira, nós sempre preguntamos o mesmo para que, pois, porque temos que romper o xeo para que vos soltedes e nos contedes cousiñas. Veo que Iván ti xa arrancaches, que eso é maravilloso, pero, a ver, Breixo, David, contádeme un poquinho como están sendo os días previos a disputa do sector que comeza mañá. Quen se anima? Bueno, pois a ver, eu mesmo.
Bueno, pois a ver, un pouco con nervios, a verdade, da fase estatal. É unha oportunidade espectacular que non todo o mundo ten para disfrutar, pois preparando e intentar que salga o mellor posible. E Breixo, vos? Nós pretendemos facer o que sabemos, o mellor posible. Sí que obviamente hai nervios, pero esperamos dalo todo, demostrar o que temos diante da nosa afición. Pois esa é a actitude. Iván, contanos como están sendo os días previos aí en Culleredo. Pois estamos todos adestrando para preparando os partidos. De momento estamos pensando xa no partido de mañá. Cando remate xa pensaremos nos seguintes. Pero de momento estamos centrándonos en Baracaldo. Nada, a xogar o que saia. Pois partido a partido. Exactamente, teoría Simeone. Eso é. Breixo, boas noites. Vos sodes os únicos que xogades na casa. Tendes rivais Grupo IMQ, Construcción Sina 2010 Galdar e o Abanca de Mar de León. A ver, contame un pouquiño, a ver, como ves? A ver. Vexo un sector moi igualado, duro, con moitos primeiros no mesmo grupo, cousa que me pareceu bastante extraña. Pero bueno, afrontarémolo sobre todo para divertirnos e disfrutar do que temos, porque moitos do equipo é o primeiro sector que xogamos. Esperamos intentar clasificar, darémolo todo para iso. Xa que xogamos en casa, pois a facer o que poidamos. Falabas da casa. Todo o mellor posible. Está claro que xogar na casa ten que sumar un puntiño máis xa dende o venres, non? Efectivamente, xa mañá contra o Galdar imos empezar ao mellor que poidamos. Vamos dar todo sabendo que temos afición detrás e que non vamos a ter ningún problema a falta de o seu empuxe cara adiante. Dios, teño ganas eu de ir aí, Dios, só escoitalo xa teño ganas de ir tamén eu aí. Estás totalmente invitado. Non se cobra entrada. Bueno, de Pontevedra imos ata Alcobendas co UPI Informática. David, xogaredes contra o Helvetia Alcobendas, co KH7 Granollers, Herencia ou Aplas. Equipos de renome, pero nada co que non poida o Lalín, non? Sí, bueno, a ver, estivemos preparando xa algún que outro partido para, bueno, pois eso, intentar a ver si pois nos metemos no do poito e pois eso. Teredes o corazón dividido, non? Coa fase de ascenso que xogan os maiores na casa. Sí, xa tivemos a primeira decisión de quedar a ver o partido do Granollers e do Alcobendas ou de ir ao hotel a ver o Lalín, pero vamos ao hotel a ver o Lalín. Bueno, está ben, hai que apoiarse. Está ben apoiar, inda que sea na distancia, di que sí. Todo suma, inda que sea boas vibracións, ten que sumar. Ese Lalín Arena ten que vibrar, incluso con vos desde lonxe, claro que sí. E quédanos o Baracaldo, o sector de Baracaldo. Onde estará Iván co seu equipo, o Balonmán Culleredo Construpereiro, ante eles, os anfitrións, Balonmán Baracaldo, Gustemiel Recolectas San Agustín e Cadete Pereda. Iván, tedes os rivais xa estudiados ou como os tedes? A ver, contanos algo. Sí, estamos preparando xa algunhas cousas respecto cousas tácticas xa para os nosos rivais, pero sobre todo estamos centrados no partido de mañá. Pero sí que é certo que levamos unha semana ou dous xa adestrando, poñendo en marcha proxectos para estes partidos que se veñen nesta fin de semana. E con moitas ganiñas, non? Sí, moi animados, non? A Sí. saltar Baracaldo para que outro equipo galego teña a posibilidade de dar un paso máis adiante, non? Sempre. Bueno, e que significa, decía Breixo antes, que para algún dos compañeiros, incluso para él, que era dos primeiros sectores que se xogan, non? Que significa para vos xogar o sector nacional? A ver, a min parece unha experiencia que é única e que tes que aproveitar moitísimo, xa que marca a diferenza e axuda a desarrollarte como xogador no balonmán. Entón, penso que hai que aproveitala ao máximo posible e xogar o mellor posible. Pois sí. David, contanos.
Sí, bueno, a ver, é unha experiencia, está claro, brutal, non tanto como un César, pero sí increíble. Xa que non tivemos a oportunidade de gozala fai 2 anos polo COVID, o ano pasado por estar en plata, bueno, pois este ano toca dalo todo. E Breixo, para ti que supón xogar o sector nacional? Para min e para todo o meu equipo parecenos un momento de moitísima ilusión, algo que nunca podíamos facer, e que a verdade temos pensado darlo todo e gañar iso. Hai que destrozar o Municipal de Pontevedra. Eu iba vos preguntar que suporía para vos gañalo, pero creo que a ver se nos vemos a semana que ven aquí no de Volta e Media, mo contades vos mesmos. Así que xa aí, vamos, o máximo de confianza de que estamos con vos a morte. Un problema. Sen ningún problema. Esa actitude, que celebremos pa semana no de Volta e Media os vosos triunfos. Seguro que xa tedes un pouco de nervios, estades un pouquinho xa nerviosos. Como estades vivindo estes últimos adestramentos en equipo, Breixo? Nos tivemos, dende que acabou a Liga, fixemos uns adestramentos moi físicos para chegar ben a punto físico. Estas últimas 2 semanas, o que fixemos foi máis calma, máis táctico, para ir centrando no que imos facer. Para xogar sen presión, sabendo o que temos que facer, sen fallos de non saber as xogadas, esas situacións. Afrontalo con ilusión. Iván? Nós tamén levamos preparando estas 2 semanas un pouco adestramentos tácticos, xa que é importante ter as cousas claras na cabeza para intentar desarrollar o xogo o mellor posible. Pero Iván, incluso seguro que hai unha unión, non, un pouquiño máis especial que sempre, non, nese vestuario, non, como para intentar asaltar aí Baracaldo, non? Sí, sempre entre nós temos esas gañas, esa ilusión, que sempre queremos gañar, entón, nada, pelexar todo o posible a ver que tal. David? Pois nós non vamos ser menos tampouco, pois estas últimas semanas estivemos adestrando tamén bastante físico. Esta semana, como dixo Breixo, tamén un pouco de calma, repasando cosas tópicas. Bueno, rapaces, moi ben, pasámoslo moi ben con vos. Moitísimas gracias por estar esta noite con nós. Xa sabedes que teñades moitísima sorte nesos sectores. Vades a demostrar que os equipos galegos de balonmán temos algo especial, estamos seguros de que vades conseguir os vosos obxectivos, sobre todo é importante decirvos que disfrutedes, que o pasedes ben, que xa saíron estas 2 palabras durante a entrevista, que disfrutedes moito e, sobre todo, a veces se gaña e a veces se aprende. É dicir, que ainda que os resultados non vayan moi a favor, tamén se aprende a non cometer esos erros. Moitísimas gracias e boas noites. Moitas gracias. Chao. Chao. Bueno, Nacho, se me permites, acordaste que te contei fai uns findes que unha rapaza me parara no Lalín Arena que dixera, que me preguntara se era a chica do de Volta e Media, que nos estivera vendo durante o CES. Eu creo que era irmán de David. Así que, si nos está vendo hoxe, pois mandámoslle un biquiño dende aquí que a nós esas cousas fannos moitísima ilusión, a verdade. Pois a verdade que sí, sí. Así que nada, que si nos está vendo, pois mandamoslle un saúdo e nós que seguimos co programa e a min, pois, xa me van a dar as 10:30 e a min faltame Patri Rivas, que xa boto de menos. Así que nada, e ti que sabes? Moi boas, balomaneiros e balomaneiras. Benvidos a esta nova entrega do E ti que sabes. Hoxe traio para vos 2 preguntas. A primeira delas é a ver se adiviñades o pabillón onde me atopo. Vou vos dar unha pista. Fai un frío que pela. E a segunda pregunta, a pregunta seria, a de verdade, é: que adestrador galego gañou 2 títulos de Liga en Portugal?
Gallego. Buah, non me la sé. Gallego en la liga, yo, Fran Teixeira, creo. No me la sé. Siguiente. Ah, no me lo sé. No lo sé. Pues no lo sé. ¿Lo sabes tú? ¡Buah! Ni idea, no me la sé. No. Seguro que todos os que estades na casa acertastes que estou no Polvorín, o pabillón da Cañiza. E o adestrador galego que gañou 2 títulos de Liga en Portugal foi o noso querido Fran Teixeira, dirixindo o Sporting de Lisboa. E con isto xa me despido ata a próxima semana. Vémonos, balonmaneiros. Definiuno perfectamente Patri, o noso querido e amigo Fran, non? Recordo a Fran Teixeira que marcou unha época dos adestradores galegos máis laurados e que tamén gañou, evidentemente, en Portugal. No que segue que seguirá, María, no día a día, na nosa cabeza, tamén é moi querido ali en Portugal e que seguimos lembrándonos moito del cada día, non? Dende aquí, pois, unha aperta grande á familia. Pois sí. Suscribo as túas palabras, Nacho, e chegamos a recta final do programa xa. Así que vamos falar do que temos aquí en Galicia a nivel autonómico, competicións autonómicas. Vamos alá. De Guadalupe cando vai pola. Pois, como dicía, tamén temos moito balomán que ver en Galicia coa disputa da Copa Deputación e da Copa Galicia. Culleredo, máis en concreto o pabillón de Tarrío, volve a ser epicentro da máxima categoría do balomán galego, feminino e masculino. Durante toda a fin de semana, os 4 finalistas que vedes no cartel da pantalla loitarán por facerse co título da Copa Federación. Podedes ollar os horarios, como xa vos dixen a semana pasada, na nosa páxina web www.fgbalonman.es. E tamén teñen fase final de Copa Federación, os da xuvenís. Por mutuo acordo, as semifinais xoganse entre hoxe e mañá nos pabellóns dos equipos locatarios e as finais serán este domingo 29 no pabellón municipal de Porriño a partir das 10:30 horas, María. Pero como vos dicimos, e decía ben María, toda a información na nosa páxina web, que tamén hai que visitala, que ten cousas interesantes, María. Pois sí, porque enchémola de noticias, todos os resultados, podes consultar pois todo o que vos apetezca sobre o balonmán galego, temos normativa, vamos, temos un pouquiño de todo nesa web. E nós, pois rematamos por hoxe coa Copa Galicia Infantil, Cadete, Xuvenil, Feminina, que se celebrarán este sábado no Concello de Redondela. Os pabillóns da Marisma da Bombonera acollerán as competicións onde estarán presentes o Cangas e o Carballal en todas as categorías, repetindo o Cangas na categoría cadete que meteu aos 2 equipos, así que noraboa. Tamén temos o Porriño en cadetes e xuvenís e súmanse a infantís o Tui e as campeoas galegas da SAR e o Lavadores en categoría xuvenil. Podedelo ver no cartel os equipos por si vos fixen un lío e se non, pois tamén, como digo, podedes consultar todo na nosa páxina web porque ali tedes toda a información, pabillóns, horarios, enfrontamentos, todo o que irades saber, pois o tedes na nosa páxina web. E hasta aquí hoxe, por hoxe, Nacho. No apartado de competicións. Efectivamente. Exactamente. Moi ben, moi boa, pues, non o dixen. Pois creo que foi un programa con moitas novas. Espéranos un fin de semana cheo de emocións. Esperemos que todas sexan positivas e de que os equipos galegos teñan unha fin de semana interesante, importante, que se cumplan eses soños todos esos equipos que van a sair a xogar, que é importantísimo. E pouca cousa máis, María, unha semana máis.
Pois sí, nada, darvos as gracias, como sempre, como cada xoves, polo voso cariño, e nada, que o balonmán non para, que nos vémonos, vamos, de seguro por aí, polos pabillóns, e se non é aquí, así que, Nacho, que dicir, o da sempre, que non para o balonmán, e aquí ímolo poñer un xoves máis, e o xoves que ven, por suposto, de volta... E media. Boas noites. Opa, yo voy a hacer un corral. Pasa gallina y pasa menino. Opa, yo voy a hacer un corral. Pasa perdices y esos pajarillos. Opa, yo voy a hacer un corral. Pasa guarrilla y pasa guarrillo. Opa, yo voy a hacer un corral. Pasa una potra ahí con su potrillo. Yo te ayudo a arrancar la cursi, yo te ayudo a pintar el roble, te ayudo a sacar la papa, te ayudo a lo que haga farsa. Pero que sepas que, opa, yo voy a hacer un corral. Pasa gallina y pasa menino. Opa, yo voy a hacer un corral. Con tu permiso, hago un corralillo. Opa, yo voy a hacer un corral. Pasa coneja y esa conejillo. Opa, yo voy a hacer un corral. Pasa una perra y con sus perrillos. Opa, yo voy a hacer un corral. Pa' guardar cosas y hasta la motillo. Opa.